Ola a todas e a todos, máis unha vez. Xa había bastante tempo que non pasaba por aquí. Sempre digo o mesmo, mas esta vez foi máis longo do habitual. Isto de traballar na escola cun contrato cunha duración aceitável, pois ten tamén unha parte positiva, que é a parte de non estar viaxando constantemente para traballar noutra escola, mas ao mesmo tempo tamén é un traballo extra de planificar, certo, o ano completo, o ano lectivo. Por tanto, estamos así ás voltas con moitas cousas e agora xa, pois, na época dos exames, o traballo multiplícase, porque non é só dar aulas, é tamén facer os exames, corrixir os exames, calcular as notas finais, as avaliacións docentes, coas reunións pertinentes, etc, etc, etc. Por tanto, o tempo desaparece, volatilízase. E as ferias non dan para nada, non chegan, porque no final vou receber parte das tarefas vía telemática por email, vou ter de corrixilas durante ese espazo de ferias e cando voltaren facer as últimas probas, corrixir, sumar e dar as notas finais. En fin, cousas dos docentes. No final, é como é o traballo. Ainda que outros pensan que isto é a gloria, que non se fai nada, mas na verdade há bastante traballo, bastante traballo por trás. Entón, simplemente pasaba por aquí para comentar, por fin conseguimos publicar a nova edición de Estilística da lingua portuguesa. Está xa connosco aquí, co prefacio do Xosé Luís Rodríguez, e máis do que feliz, depois dun longo traballo en que, en fin, pasar cada unha desas páxinas, dar un xeitiño que ficase todo lindo, os índices, foi duro, o índice final de autores e palabras, colocando manualmente todos os números, e até colocamos no final unhas páxinas para que os leitores e as leitoras teñan o seu espazo para facer anotacións e todo máis. En fin, un traballo que acho valeu a pena. 80 aniversario deste libro tan interesante, Estilística da lingua portuguesa. Eu teño por caso unha primeira edición do ano 45, e isto, pois, iso é a reedición edición da última, sería como unha copia da última edición, que xa non son tan fáciles de conseguir, non é? Entón, é bon que o libro, pois, sexa editado novamente e que todo o mundo teña acceso a ele, porque, aínda sendo un libro xa ultrapasado, non é? Ten cousas bastante interesantes e algunhas delas, pois, por exemplo, os trexos que ten de textos, que tamén aparecen bastantes trexos galegos, autores galegos, Otero Pedrallo, Xavier Alcalá, Carballo Galero, e etc, etc, etc. Entón é interesante ver como esta estilística da lingua portuguesa podía ser facilmente galego-portuguesa, ou portuguesa só se consideramos que o galego é unha variante da lingua portuguesa, máis un dialecto, unha zona en que tamén se fala un portugués específico. Entón, anunciar por fin, esta publicación desta estilística, que xa por fin está ao alcance de todo o mundo, e, pois, agradecer, como sempre, a editora por apoiar este tipo de proxectos que a mí me parecen tan interesantes, mas ao mesmo tempo tan traballosos. Preparar isto, pois, foron bastantes horas de rever e rever e rever textos que ao final sempre fican grallas no meio, é imposible evitalo, e nada, encoraxo as persoas que tiveren interese nestas questões da estilística e da gramática, que ao final, pois, a estilística foxe un pouco dela, que lle den unha vista de ollos ao libro, que eu acho vale moito a pena. E, para alén diso, pois, dos meus proxectos que estaba a facer, teño tantas cousas paradas que xa non sabería por onde comezar. Mas a guitarra que estaba a facer, que está tamén por aquí
experto, estiven xa facendo moitas probas con fibra de carbono. Non é fácil traballar con estas cousas, e menos se non tes experiencia ningunha, e conseguín xa chegar a algún resultado non completamente satisfactorio, mas bastante ben. Penso que vou ter de refinar un pouco o resultado do que conseguín, mas depois isto xa vou incorporar na guitarra, esta parte, e colala ben e ver que tal fica o asunto. Se ficar ben, se ficar todo ben, aí xa pois, gravaría e mostraría o resultado. Por agora está nunha fase incipiente, unha fase aínda de moito preparo, e depois iso teño que traballar co epoxi, depois o verniz final para ver que tal fica. E, en fin, son experiencias, tentativa, ensaio, erro, até encontrar o acerto e que fique todo ben. E nada máis, por enquanto non teño moito máis o que dicer, e entón este vídeo vai ser máis curto do habitual, mas máis para frente, se callar, comento algunhas cousas máis sobre lingua, como costumaba facer a tempo, e que podría ser interesante para algunhas persoas que por aquí me seguides. Somos poucos, mas somos ben escollidos, e en fin, tamén está o concurso público aí á volta, terei de tentar lembrar o pouco que sabía, ou dar orden ás ideas, porque no final sabemos moito, só que non sabemos ou non lembramos todo o que debemos tocar e como debemos tocalo, non? Ese é un dos grandes problemas dos concursos, sobre todo cando as regras non son claras. Entón, cando as regras non son claras, fica máis difícil saber o que debemos facer e, por tanto, ao final, gañan máis puntos os que de alguma forma saben, nen sei como, mas así é moitas veces. En fin, moito obrigado por estardes por aquí máis unha vez. Espero que estexa todo ben con todos, e nada, vémonos no próximo vídeo. Chao.